Imos coa información deportiva. A natación afronta o final de temporada cos campeonatos galegos en xogo. O presidente da Federación destaca o nivel que están a ter os nadadores nas competicións nacionais e nas europeas. Moitas das competicións deportivas que se desenvolveron ao longo do ano chegaron ao seu fin. Sen embargo, aínda quedan por disputarse probas na natación galega. Afrontase o último tramo da temporada con varios campeonatos en xogo e na actualidade estás a disputar o nacional en Mallorca. Que son selectivos para o Mundial de Singapur, donde temos ali a varios rapaces gallegos. Concretamente, ayer, un que temos no CGTD, no Centro Galego de Tecnificación Deportiva en Pontevedra, pois quedou campeón de España, Mateo García. Entón, bueno, as cousas están nos indo moi ben, pero, bueno, agora queda o máis importante, sacar os campeonatos estos gallegos adiante, pero non só de natación, sino tamén os campeonatos galegos de waterpolo, de artística. Polo que o calendario de xuño e comezos de xullo contará cunha ampla proposta deportiva por parte da Federación Galega de Natación. En moitos deles haberá representación do Barbanza. Hai rapaces de natación ribeira que supoño que irán aos campeonatos galegos, todavía aínda non temos os listados dos participantes, pero, bueno, natación ribeira ten rapaces moi cualificados, con moi bo nivel para estar nos campeonatos galegos. Tamén de Boiro tamén está facendo un bo papel, tamén vai a ter representación, e son do Barbanza, son os dous únicos clubs que temos a nivel autonómico. A nivel galego destaca os resultados que se están a obter en competicións europeas. A última proba na que se registraron éxitos foi no Campeonato de Europa de Augas Abertas. Paulo Otero quedou subcampeona de Europa. Mateo García estuvo moi pretiño do top 10, quedou de 12. Se quedara no top 10, os 10 primeiros accedían ao Mundial, que de feito Paulo Otero vai a ir ao Mundial de Singapur. Tamén María de Valdés, que é andaluza, pero, bueno, estuvo aquí durante 7 anos, tamén se clasificou para o Mundial. O sea que outro rapaz tamén, Mario Méndez, tamén quedou de 13, tamén é un rapaz de Vigo, que agora tamén fichou no Santo Olalla, pero que, bueno, é galego. Eu creo que a natación galega, sobre todo en augas abertas, se está gozando de un nivel moi bo, e somos un referente. Nadadores que están a ter un gran nivel e que teñen obxectivos fixados, estar no Mundial e poder clasificarse ás Olimpiadas do 2028. Tamén se está a traballar na base da natación galega en piscina, onde se están a mellorar os resultados e tamén onde se comeza a ver que hai canteira. O primeiro ano que collín a presidencia, fomos a campeonatos de España e quedamos en infantil junior, creo que o posto foi de 7º ou 8º, non recordo moi ben, pero non foi un posto que me gustou nada. En alevíns quedamos tamén por comunidades autónomas de 9º, 10º, creo que foi 9º, o posto 9º. Este ano concentramos moitísimas tecnificacións, fixemos moitísimas máis tecnificacións da que estábamos facendo. Este ano os infantiles junior quedaron de quintos, detrás de Cataluña, Madrid, Andalucía e Comunidade Valenciana, que de momento son intocables. A quinta comunidade somos nós, creo que é o puesto que nos corresponde, e cumplimos o objetivo. Algo similar pasou en Alevín, aínda que Baleares superou o equipo galego. Estamos de sextos, meteuse nos Baleares, pero os rapaces fixeron moi ben. De pasar o ano anterior a estar de novenos a pasar de sexto, ter un cambio pois importante. Eso demostra que vamos en un bo camiño. Polo que afirma que a base está agora mesmo nun bo momento.